O pasado domingo presentábase en Celanova o libro Camiño Xacobeo Miñoto Ribeiro, Deputación de Ourense 2021, un amplo estudo do trazado de peregrinación que vai de Braga a Compostela e que atravesa 6 municipios do norte de Portugal e 16 galegos. Unhas pedras nos extremos, iso xa era da miña veciña, pouquiño a pouco iría medrando do camiño. No percorrido conviviron durante séculos peregrinos e tratantes, aínda que o paso do tempo foi arrombando a memoria de romeiros e tratantes para soterralos no esquecemento. Un achádego nun dos concellos polos que pasaba o trazado, que entraba na provincia de Ourense dende Melgaso por Padrenda ou Lobios, segundo as 3 variantes, e atravesaba as terras do Ribeiro e do Carballiño para seguir polas do Deza, chamou a atención da persoa que comezou a recuperación e reivindicación do vello Camiño a Compostela. E aí segue na loita Castor Pérez Casal. Ele e José Ramón Estévez traballaran durante máis de 20 anos para recuperar as referencias documentais e o trazado do camiño. Isto é o que titulaba A Voz de Galicia alá polo 2023, en marzo, baixo o título O Camiño Xacobeo Miñoto Ribeiro é rigoroso coa historia. Eran declaracións de Castor Pérez Casal. Hola, moi boas, como estades? Eu son Germán Estévez, o Germano a portuguesa, xa sabedes, aquí andades nun novo episodio do Galiportus, desta vez en formato do Marco, en formato transfronteirizo que tanto nos gusta tratar aquí no noso querido estudio da radio. Hoxe temos un especial, como decimos, do Marco. Acabades de escoitar sobre este fantástico camiño Miñoto Ribeiro. Vamos a fondar, vamos profundizar, vamos investigar e saber sobre el, e facémolo tamén da man do fantástico evento organizado, o fantástico evento de eventos organizado por Xavier Paz, dende o 25 de abril ao 17 de maio, unha chea de actividades arredor desa conmemoración do 25 de abril e do 17 de maio, dese Día dos Cravos e tamén das letras galegas. Por eso tamén este recoñecemento, este programa vai na honra e na liña de todos estes eventos, como decimos, do Cravos e Rosas 2025. E que ben, que nos acabou o tema xusto aí no tempo, clavámolo. Estamos xa en directo, como dicimos, aquí no Galiportus, no Marco, neste Cravos e Rosas, falando do camiño Miñoto Ribeiro. Tiñamos moitas ganas de facer un especial sobre os camiños de Santiago, e sabedes que hai, evidentemente, varios camiños que parten de Portugal e que son de temática obrigada aquí no Galiportus. E estamos nos estudios xa con Castor Pérez Casal, profesor historiador profesor do IES Celanova, investigador dende hai ben anos do Miñoto Ribeiro. Moi boas, benvido, Castor. Benvido tamén, moitas gracias. É unha maravilla terte aquí, e vou directo a yugular, que decía outro. 20 anos documentando que isto do camiño Miñoto Ribeiro, porque todo o mundo fala do portugués, non? O camiño portugués da costa, o camiño portugués do interior. Aparecen camiños de todos os lados ou non. Agora nos vamos un pouco diseccionar todo. Que é isto do Miñoto Ribeiro, Castor? Bueno, pois o camiño Miñoto Ribeiro é unha reivindicación dun camiño que atravesaba dende Braga en dirección cara ao Ribeiro, terras miñotas. De feito, ese nome yo puxen eu, penso que dunha maneira moi acertada, porque como todo mundo sabe, as terras comprendidas entre Braga e o Miño son terras miñotas. E a continuación entran no Ribeiro, en terras do Ribeiro, e todo o mundo coñece tamén a vinculación do Ribeiro con Compostela. Entón penso que desta maneira recollíase de alguna maneira pois un camiño que por diferentes razóns pois foi olvidado ao longo dos séculos, como foron moitos, e pois, curiosamente, como moitas veces pasa na vida, aparece ante ti un pequeno documento. Eu son historiador e cheguei ao Concello de Padrenda,
En que ano? Que No ano falas? 98, 1998, e, bueno, como historiador, pois, dixen, vou a mirar aquí a ver que documentación histórica hai sobre este concello. E é curioso, solamente había un pequeniño párrafo que encima era do comenzos do 20. Eu dixen, non pode ser un concello tan grande, con tantos kilómetros, este é o pasado histórico que ten. E entón, polas tardes, porque eu traballaba no concello polas mañás, pois polas tardes me puxen pola miña conta, porque gusto moito da investigación, a tratar de buscar a documentación histórica dende o máis antergo posible hasta a actualidade. E, curiosamente, me topo cunha das parroquias de Padrenda que se chama Santa María del Hospital del Condado, e cando me poño a buscar documentación, vexo que ali falaba dun hospital de peregrinos. Dixen, caramba, que curioso, non? Quero decir, non hai constatado, nunca se ha reivindicado ningún camiño que pasara por estas terras. Entón, bueno, empecé a tirar, empecé a buscar documentación. De que século encontraste esa documentación? Do século XIII. Do XIII. Do XIII. 1230 algo, si mal non recordo, era este documento. E despois empecé a buscar máis documentación e sin querer iba tirando en dirección cara a Pontedeva. Dixen, vou a mirar cara onde tiraba pois este camiño. E fun tirando Pontedeva, despois me atopo con Cortegada, que curiosamente o patrón de Cortegada é Santiago, vale? Logo nos topamos con Arnolla e Ribadavia, e en Ribadavia si facía xa 2 ou 3 anos que o meu compañeiro Xosé Ramón tiña constatadas a existencia de até 5 hospitais de peregrinos, pero ele non sabía, quero dicir, non sabía nin de onde viña nin para onde iba. Quero dicir, ele sabía que ali había hospitais de peregrinos, pero non tiña constancia. E entón así foi como, de alguna maneira, sempre moi rigurosa que a documentación e que a historia, apareceu, levouse a cabo a resurrección deste camiño, que ata entón era descoñecido. Eso foi así un pouco a orixe de todo isto. Un camiño que agora nos iremos nuns minutos a Portugal tamén a conversar coa Cámara de Vilaverde, un camiño que comeza en Braga, efectivamente pasa por 6 concellos, 6 cámaras, 6 municipios portugueses, Vilaverde, Ponte da Barca, Arcos, Monsaón e Melgaso, entra por Padrenda do Lao Galego, Pontedeva, Cortegada, Arnolla, como comentabas, Castelo de Miño, Ribadavia, Beade, Leiro, Carballiño, Boborás, Beariz, Forcarei, Estrada, Vedra, Boqueixón e o propio Santiago, 16 concellos do lado galego. Contanos un pouco como de difícil foi documentar ese trazado, que traballo houbo detrás con historiadores, arqueólogos, técnicos. Supoño que a partir un pouco do que vas descubrindo, pois necesitas apoio, necesitas traballo ou non aí detrás. A verdade é que non. A verdade é que non. Foi un proxecto, eu nunca pensei que isto todo iba a acabar basculando no que acabou dando. Eu, como che comentaba fai un momentiño, o meu gosto por a historia foi desde pequeniño. E cando chego a un concello me poño a investigar, o fago motu propio, e cando facía tampouco iba buscando nada en particular. Simplemente iba abrindo camiños, efectivamente, para documentarte sobre todo o que era o século, a Idade Media, tes que acudir á documentación dos mosteiros. Entón eu linme todo o cartulario, o que se chama os tombos dos mosteiros, o tombo do mosteiro de Santa María de Fiáns, o tombo do mosteiro de Celanova, o tombo do mosteiro de San Clodio, o tombo de... porque eles son os que che delimitan. Os monxes eran moi curiosos. Eles che dicían, cando delimitaban as súas propiedades, dicían, desta pedra a este lugar, pasando polo camiño, e aí é onde a veces topabas cousas como onde está o hospital, etcétera, etcétera. Vale? Entón, fixen un pouco pola miña conta. Pensa que foi un traballo de 23 anos. Foron 23 anos, pero non 23 anos en plan obsesivo, sino que pola miña conta iba ligando unha cuestión ca outra, sempre facendo documentación. O meu fillo daquelas tiña 7 anos, iba con il ao parque, e mentras a xente o mellor se tomaba unha caña, que eu tamén a tomaba, pois collía, me vaciaba o tombo do mosteiro pois de San Clodio ou de Paderne de Melgaso, e o lía. Ás veces lías pois unha fartura de documentos e non topabas nada, pero outras veces sí que topabas moitas cousas. Por exemplo, un traballo que me axudou moito neste tema foi un traballo sobre a Orden de Malta, porque é curioso, a Orden de Malta
está presente ao longo do camiño Xacobeo Miñoto Ribeiro, vale? E houve unha obra moi boa, vale, que foi publicada así como Orden de San Juan en Galicia, que a min me iba abrindo moitos camiños. Por qué? Porque, como che decía fai un momentiño, os comendadores e os prioratos tiñan moi ben delimitada as súas propiedades. E entón, cando delimitaban, tamén che iban dicindo por onde iba o camiño. Por eso eu, moitas veces, sorprendía aos propios alcaldes, porque dicía, é que diste pueblo, a este pueblo ten que haber un camiño bello. E dicía, pero tú como vas a saber eso? Eu lle dicía, pois porque lín nun documento de fai 400 anos que había unha vereda que unía este camiño con este outro. E ao final íbamos falar co vello do pueblo, e o vello decía, pois é verdad, sí que existe este camiño, pero non se dá pasado. E se limpaba o camiño e aparecían as bellas veredas. Pero xa che digo, foi unha cousa que fixen pola miña conta. Me axudou moito, por suposto, Xosé Ramón en Ribadavia. Por qué? Porque eu cando cheguei a Ribadavia xa tiña constancia dos hospitais que había en Ribadavia. Despois de Ribadavia está Beade, onde tamén estaba a Orden de Malta de Beade. Entón, vaciando a documentación, pois tamén vas atopando que ali había un hospital que pasaban os peregrinos. Logo chegas a Leiro, onde estaba o Hospital de San Clodio. No Hospital de San Clodio había tamén un hospital de peregrinos. É dicir, entón, de alguna maneira ti vas ligando e van aparecendo as cousas. Pero xa che digo, foron 23 anos de investigación pola miña conta. Despois sí que é certo que eu cando os alcaldes decidiron tomarse isto en serio, lles pedín que me enviasen, que puxesen a miña disposición un historiador, inda que fose un historiador local. Para qué? Para que filtrase o meu proxecto. Eu son humano, non son Deus, vale? E posiblemente tuvese algún erro. Pero curiosamente estaba perfectamente delimitado. É un camiño, nalgúna das entrevistas que puiden ler, que, xa como ben dis, levas 23, 25 anos agora, ou xa non sei cantos de traballo detrás deste proxecto. É un camiño, podemos dicir, Castor, que posiblemente un dos máis completos a nivel de historia da natureza, de termalismo, de viño. Supoño que cada camiño ten a súa especialidade, non? Este reúne moitísimos atractivos. Sí, efectivamente. Na páxina web, porque os propios 16 municipios están organizados, como ben sabedes, nunha asociación que se chama Asociación Camiño Xacobeo Miñoto Ribeiro, é unha asociación intermunicipal dos 16 municipios que levan traballando desde o ano 2016 no recoñecemento e certificación deste camiño como camiño oficial. Vale, pois efectivamente é un camiño que ten na súa páxina se pode ler 4 características singulares, unha historia propia que está perfectamente recollida neste volumen, vale, que foi publicado no ano 2021, que son máis de 300 documentos. O libro, vale, que comentábamos na intro, non? Camiño Xacobeo Miñoto Ribeiro. Sí, efectivamente. Había habido unha publicación anterior moito máis discreta, vale, no ano 2010 xa, vale, pero era unha aproximación. Isto xa é o desenrolo completo, incluindo tamén a parte de Portugal. E é curioso, porque é un camiño que, a diferencia de outros camiños que foron moi importantes na historia antiga, na Idade Media, pois empezou a ter un protagonismo singular, vale? E me dirás tú, e iso como se sabe? Pois mira, moitos camiños foron abandonados, outros camiños quedaron, pois, tamén non só abandonados, sino que incluso nunca se fixo ningunha reforma. Cando ti ves que algo sucede así, dis, este camiño non debía ter moita importancia, porque senón encargaríanse de mellorar o seu firme, tal e cual. Sin embargo, o Camiño Miñoto Ribeiro, o Camiño Xacobeo Miñoto Ribeiro, foi un camiño que, en principio, na Alta Idade Media, estaba surcado por os pontós, estes pontós que hai para atravesar os ríos, sabes? E, curiosamente, a partir do século XI, empezanse a sustituir eses pasos de río por pontes. E entón a pregunta que te fase, si se pon en pontes é porque debe ter moito tránsito, senón olvidaríanse como se olvidan outros, non? Por aí circulaban mercadorías, por aí circulaban romeiros, por aí circulaban incluso, é curioso, circulaban as mesnadas. Aí a portada do libro é o Ponte do Mouro. Aquí neste ponte, vale, que é unha ponte moi bonita en Barbeita, aquí se xuntou o Duque de Lancaster co rei Juan de Portugal. Quero dicir, é un camiño histórico, ten moita historia,
Vale? Por outro lado, o que decías ti, é curioso que dende Braga, vale, entrando xa incluso no Ribeiro e pasando por las diferentes municipios portugueses, todos eles están surcados por augas medicinais, non? Tamén hai que ter presente que estas augas axudaban moito en todo o tipo de lesións e enfermidades, vale, polos que ás veces un peregrino pois se lanzaba ao camiño e atopaba aí un pequeno descanso, un pequeno apoio nestas augas. Despois tamén, por suposto, o viño, é o camiño do viño. Ti pensa que todo este espacio miñoto é a terra do Albariño, dos viños verdes. E curiosamente, cando sas desa terra, que te atopas? O famoso viño do Ribeiro. Un viño que estaba moi ligado a Compostela. A maioría dos coengos de Compostela tiñan as súas adegas no Ribeiro. O viño iba cara a Santiago acompañando os peregrinos. Eu teño moitísima documentación na que o camiño iba acompañando o Ribeiro. Curiosamente, a Orden de Malta, a Orden de San Xoán, que é o mesmo, non? Despois se chama Orden de Malta, está establecida ao longo todo do camiño Xacobeo Miñoto Ribeiro. Foi unha documentación que me serviu tamén de moita axuda, vale? E que facía esta orden? Pois cuidar os peregrinos e encargarse da produción do viño. O último dos lugares, o último dos prioratos que ten a Orden de Malta na provincia de Pontevedra é a Ponte de Sarandón, que é o lugar por onde atravesa o camiño de Xacobeo Miñoto Ribeiro. Hai un documento moi bonito do século XVII onde un coengo que ven de Santiago a tomar as augas a Cortegada quere facer unha protesta porque na subida do Ponte de Sarandón está moi mal esa costa, e entón il fai unha reclamación para que se arregle, porque di que aí se perde moita mercancía, vale, de todos os comerciantes que van cara a Santiago, e pasanno tamén moi mal os peregrinos. Entón todo este tipo de documentación é a que axuda. Entón, fíxate, unha historia propia, os balnearios, o viño, vale, tamén olvidámeme tamén que se van a enfadar os das Rías Baixas. Unha vez que deixas o viño do Ribeiro, entras en terras do viño, do Ulla, vale? Entón, o viño tamén está moi ligado a este camiño. E a natureza é espectacular, porque temos paisaxes de ribeira, temos paisaxe de serra, como a Serra do Xurés, temos paisaxes quero decir, de verdadeiras maravillas, ademais que te podes atopar con un montón de vilas, de pueblos que foron abandonados, mosteiros, igrexas. Quero dicir, está cheo destes 4 recursos: historia, natureza, termalismo e viño. É unha maravilla, e de feito todos os peregrinos que o fan, ainda recibín, pois fai unha semana, dun peregrino que dixo: este camiño me marcou para sempre. E é por todos estes elementos que che comentaba agora mesmo. É fantástico todo o que nos está contando Castor Pérez. Para completar un poquinho a conversa, nada, paramos 2 segundiños e incorpórase tamén a este fantástico momento de radio Xulia Fernández desde Vilaverde. Vamos xa con ela.
Ben, atravesamos xa o Miño, isto non para, temos connosco desde Vilaverde a señora presidenta da Cámara deste Concello Miñoto, dona Xulia Fernández. Boa tarde, Xulia. Muito boa tarde ao Germán, boa tarde ao Castor e a todos os que nos ouvem. Muito obrigada. Unha maravilla que seguro que sí que nos ouven polas plataformas, aquí na Contorna, na radio e nas plataformas hoxe en día desde calquera parte do mundo, especialmente, evidentemente, a un e outro lado da raya. Contanos un pouco, Xulia, como chega o Miñoto Ribeiro a Vilaverde, como chega a Vilaverde o camiño Miñoto Ribeiro, que significa este camiño para o seu concello? Muito bem. Antes de mais, muito obrigada também por nos darem a oportunidade de falar deste caminho Miñoto Ribeiro, um caminho muito importante para o nosso território, não só de Vila Verde, mas de Braga, onde ele começa, Vila Verde, depois Ponta da Barca, Arcos de Valdevez, Monção e Melgaço, onde ele termina em Sevide, e foi pelas mãos, e aqui dizer-vos que foi pelas mãos do Castor Pérez Casal, um estudioso, um investigador que fez aqui um excelente trabalho e que há mais de 20 anos trabalhava também da parte da Galiza, do lado de lá, trabalhava muito todo o que tinha a ver com este caminho Jacobeu Miñoto Ribeiro, e que foi através dele, do Castor Pérez Casal, que nós do lado de cada fronteira, começamos também a trabalhar este caminho Miñoto Ribeiro, com imensas reuniões onde o Castor participava, sempre com a sua, no fundo, todo o fruto da sua investigação, que foi extremamente importante para nós, e que todos estes municípios, quer com os seus alcaides, ou alcaidesa neste caso, quer com os seus técnicos, fomos também nós do nosso lado, trabalhando de forma a unir estas vontades por o lado de Portugal e por o lado da Galiza, para que o caminho fosse uma realidade. E foi um trabalho excelente perceber que ao longo destes 22 quilómetros, que é o que ele passa aqui no nosso Concelho de Vila Verde, são 22 quilómetros onde os peregrinos podem usufruir de um património natural, arquitetónico, histórico, etnográfico, extremamente rico, muito importante, e que ao passar por todos estes concelhos conseguimos também proporcionar ao peregrino um caminho de reflexão, um caminho em que vai estando em contacto com a natureza, e do vosso lado, da Galiza, já muitíssimo mais avançado que o nosso, mas obviamente que foi um trabalho muito forte, de muita proximidade, e que nós temos que agradecer muito todo este, no fundo, esta investigação importantíssima feita do lado da Galiza, nomeadamente pelo Castor Pérez Casal, e com aqueles que no fundo também colaboraram com ele. Estábamos falando justamente con el, con Castor, aquí antes de chamar, Xulia, falando un pouquiño da historia, non? Da documentación histórica do camiño. Aí houve un traballo que foi feito, hai uns resultados. Desde o punto de vista da actualidade, que está significando o Miñoto Ribeiro para Vilaverde, para os concellos que se adheriron, como ve na perspectiva dos últimos anos, agora xa pasando a pandemia, como está evoluindo este camiño, como ve ese resultado dese traballo, Xulia? Sim. Neste momento eu não consigo ter dados muito concretos sobre o número de pessoas que passam pelo caminho. Sei que muitos fazem o caminho, mas o resultado que temos é que foi extremamente importante para os nossos territórios. O caminho em si, seja o Miñoto Ribeiro, seja qualquer outro caminho que nos leve a Santiago de Compostela, tem um significado muito importante por tudo o que ele significa, não só em termos da própria fé de quem faz o caminho, de quem procura encontrar-se ou encontrar o outro, mas também porque podemos proporcionar ao peregrino todo um conjunto enorme
de visitação e até mesmo do ponto de vista económico, ele pode ser importante para os nossos territórios. Termos a passar nestes 22 quilómetros pessoas vindas de todo o lado, que no fundo se identificam com o caminho, que vão e que entram aqui em Sotelo, na ponte do Bico, e que vão até ao limite do nosso concelho com a Ponta Barca e que conseguem usufruir, que conseguem interagir também com a população, que conseguem tirar partido de todos aqueles que se cruzam no seu caminho, nas diferentes freguesias. É termos também extremamente importante esse circuito de visitação e ao mesmo tempo de proporcionarmos a todos aqueles que o fazem momentos muito agradáveis, porque aquilo que durante todo o percurso da Vila Verde é um encontro com a natureza, é um encontro com a história, com o património, com a arquitetura e sobretudo também com as pessoas, que são pessoas simpáticas, que são pessoas que gostam de receber, que são pessoas que ajudam e que tentam que o peregrino tenha a melhor experiência possível. E, portanto, isto também é muito importante percebermos que nas diferentes freguesias há este carinho especial por quem faz o caminho, por quem percorre todas estas terras, por quem está em comunhão com estas terras, quem pode visitar e ao mesmo tempo a perceber-se da beleza de todo este caminho. Está-me pasando unha folla, Xulia, o Castor, falando un pouquiño dese grupo oficial de investigacións do lado portugués. Contamos cun equipo donde hai, pois, evidentemente, licenciados en Historia, doutorandos en Arqueoloxía, licenciados en Relacións Internacionais, xente moi vinculada ao patrimonio, como é o caso tamén da Delia Santos, de aí do Servicio de Acción Cultural do seu municipio. Sim, uma palavra para a Adélia Santos, sim. A Adélia, nossa técnica, trabalha connosco há alguns anos, ela é licenciada em Museologia, ela trabalha muito bem o património e a Adélia, obviamente que em parceria, em conjunto com outros técnicos dos outros municípios portugueses, mas a Adélia teve aqui um papel muito importante, um papel fundamental em desbloquear muitas, porque quando nós começamos a implementar um projeto, nem todos estamos à mesma velocidade, se me entendem. Muitas vezes temos velocidades diferentes e muitas vezes é preciso que uns acabem por ser motores dos outros. A Adélia teve aqui um papel, de facto, muito importante, sempre muito interativo, sempre muito empenhado, com muita dedicação, e foi excelente ver como todos os meus restantes colegas do Alto Minho e de Braga e os seus respectivos técnicos, em conjunto, se conseguiu finalmente e ao longo de todo este tempo implementar no nosso território todo um caminho devidamente sinalizado, limpo, onde as pessoas se sentem bem. Portanto, o papel da Adélia Santos foi um papel importante, juntamente com outros técnicos de outros municípios que se empenharam, que deram o seu melhor para conseguir que fosse uma realidade e que hoje tínhamos orgulho em ter este caminho Minhoto Ribeiro, que em Portugal tem uma extensão de 172 km e que em Vila Verde estão 22 km. Fala de camiños limpos, fala de sinalización. Como está a cousa dos equipamentos, Xulia? Como está desenvolvido algún albergue? Hai algunha tentativa por parte do Concello para poder darlle pousada tamén a eses peregrinos, a eses viaxantes? Nós, neste momento, no Minhoto Ribeiro, ainda não temos um albergue. Nós temos um albergue a funcionar no nosso caminho de Torres. Aí sim temos o albergue de São Pedro de Goães, que fica a sensivelmente 5 km da fronteira com o concelho de Ponte de Lima. No caminho Minhoto Ribeiro nós ainda não temos. Estamos a estudar a melhor localização, estamos também, no fundo, a contribuir para a divulgação deste caminho,
e sim, se ele começar a ser um caminho muito movimentado, podemos ter soluções para que nestas freguesias por onde ele passa possamos criar uma infraestrutura, um albergue, uma forma dos peregrinos aqui pernoitarem. De Braga, como ele tem um trajeto de 22 km, pode não ser o melhor sítio para o ter, mas se acharmos que de facto se justifica, tudo faremos para conseguir que também durante todo este percurso possamos ter uma forma de acolher os nossos peregrinos do caminho Minhoto Ribeiro. Dígame unha cousa, Xulia, sabemos a importancia que teñen as cámaras en Portugal, sabemos que hai moitas menos cámaras, hai moitos menos municipios, son maiores que os concellos galegos, teñen unha forza de representación importante, casi me atrevo a dicir que hai un contacto moito máis fluido con Lisboa, nun estado pois máis pequeno, é máis fácil de establecer este tipo de contactos, co Porto e Norte, cantidad de turismo, supoño que tamén pois hai unha relación aí fluida importante. Como está a cuestión da certificación, Xulia, do propio camiño? Sim. Portanto, todo o estudo histórico para a classificação, para a certificação do caminho, encontra-se já em fase de conclusão. Temos feito aqui um trabalho de muita proximidade também com a entidade de turismo Porto e Norte e com os vários parceiros e, portanto, pensamos que ainda ao longo deste ano possamos ter novidades, porque a indicação que tenho é que estamos já muito avançados, que o estudo está muito avançado e que está já em fase de conclusão, que também é ótimo, porque para nós ter o caminho certificado ou classificado é uma grande mais-valia. Está aquí comigo o Castor moi calado, gustaríame que falasen os dous un pouco, que se saudasen. Castor. Sí, Xulia, é un placer... Castor, como estás? Moito ben, é un placer volver a falar con vosé, xa facía moito tempo que non tiña... É todo meu, obrigada. Tamén un forte abrazo para Delia, que foi, como ben comentabas, foi un momentiño un gran pilar, unha axuda moito importante, porque, como dicen sempre, o meu traballo, se non é filtrado, sempre pode haber algún tipo de error, e a Delia se implicou moitísimo, e os outros técnicos pois tamén puxeron o seu grao de area, co cual estou moito agradecido. Xa sabes que sempre é un placer. Penso que desde que fixen a presentación do libro aí non volvín a ter o placer de atoparme con vosé. É verdade, mas eu acho que já é uma falta muito grande. Temos que marcar aqui uma sessão para termos aqui o Castor. Nós fizemos aqui a apresentação do caminho Jacobeu Minhoto Ribeiro, que foi extraordinário, foi muito bom, porque resulta também de toda a investigação, é uma vida de investigação, e eu quero por isso dar os parabéns ao Castor, porque tem-se dedicado imenso. Eu acho que se não fosse ele, nós não teríamos neste momento, tenho a certeza que não teríamos neste momento o caminho Minhoto Ribeiro. Portanto, nós estamos aqui em falta, temos que marcar aqui uma atividade para que possa estar connosco, para que venha até Vila Verde. Vila Verde gosta sempre muito bem de receber, e portanto também deixo aqui um convite ao Castor, ao Germán e a todos os que nos estão a ouvir para virem até Vila Verde, terra do caminho Minhoto Ribeiro, mas também dos lenços de namorados, do amor, uma terra que tem uma grande gastronomia, uma grande etnografia, muito património material e imaterial, uma beleza nas suas zonas também de lazer, dos seus rios, da sua natureza e também dos eventos e de muitas atividades que por aqui vamos fazendo. Portanto, um dia deste temos mesmo que tratar de voltar a fazer uma iniciativa com o Castor, que é sempre muitíssimo bem-vindo. Pois será un placer, Xulia. De feito, tomo nota e quedo pendiente desa invitación. Non obstante, mentras, pois, non sei se a Delia che ten comentado que algunha vez hei falado con ela para recibir precisamente algún tipo de novas de como vai ese proceso de certificación, porque aquí ao millor, o noso radiófono igual non sabe que son dous procesos distintos. Por un lado, estáse levando a cabo o proceso de certificación na Galicia, pero o proceso de certificación en Portugal vai por outro lado, quer decir, son dous procesos distintos de certificación. E entón, claro, ás veces intento saber como van as novas aquí na Galicia, pero tamén non me desvinculei nunca
deste proxecto en Portugal. O que pasa que sí é certo que bueno, como ahora todo depende dos de arriba, que son os que ao final acaban decidindo, pois sí que vas un pouco deixando de lado o vínculo nunca cas persoas, porque eu sigo moi vinculado con todas as xentes de aí. De feito, unha das cousas máis bonitas que gañei en todos estes anos foi a cantidade de amigos que fixen deste lado de Portugal. É o máis importante também. Aproveito, que deixamos na vida e as marcas que deixamos, que são extremamente importantes, os amigos que ficam para a vida e que se cruzam no nosso caminho, e nós também sentimos o mesmo deste lado. Sentimos que o Castor foi determinante e que é um amigo que levamos para a vida. Deixeme só 10 segundos, Xulia, a última, un pouco a raíz do que comenta Castor. Este é un programa galaico-portugués que o que tenta é achegar as dúas beiras, unha realidade continua, é unha eurorrexión que está aí con moita forza, mas tamén con moitas entrabas burocráticas. Agora que comenta Castor, como pode ser non, é así, pero pensa que lanzar un camiño como o camiño Milloto Ribeiro é máis difícil, máis traballoso aínda polo feito de que moitas veces hai que tirar abaixo estas burocracias, estas trabas que hai pois na certificación e en moitos outros aspectos, pois polo feito de cruzar dous estados, non como outros camiños que, moitas veces pois vellen desde o propio Estado español. É óbvio que as instituições têm todo um conjunto de procedimentos que é necessário percorrer para que a certificação seja feita, seja relativamente a caminhos, seja a produtos gastronómicos, seja a produtos de artesanato. É normal que todas estas etapas tenham que ser percorridas para termos a certeza de uma certificação correta. Há sempre burocracia, é verdade. Nós temos às vezes cargas de burocracia que poderíamos, de certa forma, simplificar. Daí que muitas vezes os processos se tentem, de certa forma, simplificar. Mas a verdade é que temos aqui alguma carga de burocracia e daí que os processos depois também demorem um pouco mais de tempo. E que se prolonguem no tempo. E este é, no fundo, o lado mais negativo, é demorar imenso tempo a conseguir chegar ao nosso objetivo, mas com a informação que tenho, e até foi a Adélia que me fez esse ponto da situação, saber que, apesar dessas burocracias todas, o estudo histórico que nos vai levar à certificação está em fase de conclusão, que para mim também é um bom indicativo de que brevemente possamos ter boas notícias sobre a certificação do caminho. Un desexo realista para o futuro inmediato, Xulia, como vemos o Miñoto Ribeiro dun e do outro lado da raya para, non sei, daqui a 2, 3 anos? Vejo com mais peregrinos. Eu acho que nos faz falta aqui aquilo que eu sempre disse, uma questão de divulgação. As pessoas estão muito habituadas a fazer o caminho da Costa, o caminho de Torres, os caminhos que são mais conhecidos. Portanto, o que nós precisamos aqui, e sobretudo eu falo do nosso lado, do lado português, é fazer mais divulgação, é divulgar este caminho. É conseguir entrar em circuitos mais publicitários, de marketing, mostrar a beleza que este caminho tem, promover. É uma questão de promoção e, portanto, também nos compete a nós, e depois desta certificação pronta, e é mais fácil nós conseguirmos promover um caminho certificado, é cuidarmos, temos que ter o caminho cuidado, caminho limpo, devidamente, a sinalética devidamente colocada para que nenhum peregrino se perca, ter tudo aquilo que é necessário para que o peregrino se sinta bem, se sinta que tenha tudo aquilo que lhe faz falta durante este seu caminho, mas precisamos de o promover, precisamos de o divulgar, precisamos de chegar a mais pessoas, precisamos fazer iniciativas e atividades que levem as pessoas a conhecer o caminho. Nós temos-lo feito aqui localmente no nosso troço, mas eu acho que é importante uma estratégia conjunta, mais uma vez, unir todos estes municípios, fazer aquilo que eu cheguei a sugerir,
de colocar as instituições locais, de fazer uma espécie de passagem de testemunho de freguesia para freguesia, depois de concelho para concelho e depois ali no norte também fazermos todo este trabalho para que as pessoas saibam onde está, como é e tudo o que o Caminho Minhoto Ribeiro tem de beleza, de património, de arquitetura que é necessário descobrir. Portanto, é este um trabalho que nos falta fazer, promovê-lo mais. Obrigadísimo, Xulia. O mellor para o futuro. É un placer tela aquí no Galiportus e até a próxima. Xulia, até à próxima. Um grande abraço. Castor, foi um gosto. Muito obrigada por todo o trabalho que vocês fazem. Um grande abraço. Obrigado a ti, Xulia. Forte abrazo. Até a próxima. Chao, chao. Escoita o Galiportus cada semana, en Radio Illariz, 107.2 da FM, os sábados de 12 a 1, e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Coac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas, en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. E non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Ben, aquí estamos novamente con Castor no estudio da Radio 107.2 aquí en Radio Ariz para o que nos escoitades cada sábado nas redifusións do luns tamén e do sábado noite. Castor, interesantísima conversa con esa perspectiva tamén, aínda que sexa un pouco institucional, non? Pero a perspectiva que tamén teñen desde o lado portugués. A mí sempre me ven á cabeza un pouco a comparativa a colación da última pregunta, non? Do tren tamén, a ver se non vamos ter esas dúas velocidades, a ver se desgraciadamente de eso trata este programa tamén, non? De unir, mas despois é complicadísimo que, claro, por un lado vai a realidade dun Estado e por outro lado vai a realidade e as burocracias do outro. Sí, por desgracia falamos de unir o que xa estuvo unido. Correcto. Porque non hai que esquecer que a Galicia, o que hoxe denominamos Galicia, o que é o norte de Portugal, foi a Galicia bracarense do século X. E agora mesmo pois temos que estar intentando recuperar eses lazos. E efectivamente a burocracia é o que ten. E confiemos nela, porque ás veces, teño que decilo públicamente, ás veces os intereses municipais, o poder que pode ter algún persoeiro en particular, pode incluso facer que a balanza pois colgue para un lado que ninguén esperaba, porque vivimos nun mundo de loita de poderes e esperemos que non aparezca ningún tipo de traba. Por o lado de Portugal, como ben nos deixou entrever Xulia, hai un interés latente que eu veño percibindo desde o momento que tuven as primeiras reunión con eles, a comenzos do 2020, sempre houve moito interés. Por o lado galego non tanto. Por o lado galego tamén, que de feito o lado galego xa desde o ano 2016 existe unha asociación dos 16 municipios. Que pasa? Que todos coñecemos a cuestión municipal, non? Os alcaldes si lle teño que agradecer a confianza que depositaron sempre neste proxecto. Supoño que tamén o fixeron porque viron que había un proxecto serio, riguroso, moito ben documentado e entón, claro, non lles costou moito depositar a súa confianza. Era o presidente, o alcalde de Cortegada, pode ser? Sigue sendo o presidente. Que pasa? O que fai falta é non desvanecer, porque claro, este é un proxecto que a nivel documental pois levou 20 e pico anos, pero a nivel institucional o que fai falta é nunca perder a forza, nunca perder o interés, porque claro, ás veces os nosos representantes municipais can un pouco nesa desidia, non? Bueno, pois que vaya indo, que tal e cual, non? E hai que seguir forzando, hai que seguir máis que forzando, loitando por conquerir pois o que a donde ten que chegar este camiño, que é ser un camiño máis, pero non un camiño máis nesta tolura que ten habido últimamente, que aparecen camiños por todos os lados, non? Eu penso que o que hai que facer é ver un pouco a singularidade e sobre todo pois digamos a rigurosidade histórica dos camiños, non? Porque pode haber moitos camiños que son moi atractivos, pero realmente están documentados, realmente foi un camiño xacobeo. Eso é un pouco o que hai que, de alguma maneira, delimitar. E claro, o que teñen que facer estes 16 municipios de Galicia é facer a mesma presión que está facendo os municipios de Portugal, que non abandonar, seguir loitando por el, vale? Porque se caemos na desidia, ao final pois é un camiño que se vai
esmorecendo tamén. Hai que desmitificar un pouco, Castor, isto de que tú na Idade Media collías desde a túa casa e arrancabas para Santiago por onde fose. Home, a ver, está claro que cada un saía da súa casa, pero logo había uns itinerarios ben definidos. Tú non ibas, por exemplo... Monte a través. Claro, non ibas monte a través, tú saías aos camiños que unían os povos. Que foi un pouco a miña laboura. Quero decir, había as antiguas veredas medievais, logo viñeron os camiños reais, que casi eran prácticamente os mesmos, vale? Chegamos así ata o tempo dos automóviles, non? No momento que aparece a nova automoción, que pasa? Os automóveis non collen polas antiguas veredas. E entón é cando se empeza a separar, pois digamos, os camiños dos pueblos, non? Van circundando e se van abandonando, a medida que tamén se vai abandonando pois o campo, se van abandonando as vellas veredas, vale? Pero está claro que cada un sai da súa casa, pero logo quer decir, logo colles, como decirlo de alguma maneira, a autovía, vale? Colles o camiño que ademais eran camiños que tiñan que pasar polos pueblos que onde estaban os mosteiros, porque había que dormir en algún lado, non iban dormir no monte. Claro, hoxe vamos cos nosos plumas, cas nosas tal, pero daquelas era así. Por eso, como che comentaba ao principio da conversa, eu tirei moito dos tumbos dos mosteiros, porque en casi todos os mosteiros había hospitais de peregrinos. O que é raro que no medio do monte alguén parase a dormir, non? É un camiño que non comentamos antes tamén, que ten 3 entradas, non? Sí. Digamos, ten como 3 bifurcacións que lle pasa a máis camiños. Isto non é único do Miñoto Ribeiro. Claro, hai que pensar que este camiño defínese como miñoto, quer decir, son as terras miñotas, vale? E se tú te pos no concello se te pos na parte que linda con todo o norte de Portugal, vas a ver que está Lobios e está por outro lado Padrenda. Toda a xente miñota entraba basicamente por esas entradas. Ou Peneda ou Xerés. Ou tamén a Madalena, que para min é a máis espectacular dende o punto de vista documental. Despois, se queres, falamos un pouco deso, pero non viña ca intención de matarvos moito a cabeza desde o punto de vista histórico, porque deso sí que tería pero a min o da Madalena é o que máis me gusta. Para que a xente entenda cal se refiro da Madalena é o de Lindoso. O de Lindoso. Vale, de acordo. Ben, porque aparte teño documentos de incluso un rei que dormiu no mosteiro que está xusto antes de entrar na... como se chama? En Ermelo, o mosteiro de Ermelo, vale, que pertence ao municipio de Arcos de Valdevés. Aí está constatado históricamente que dormiu o rei Manuel I, e incluso hai documentación de peregrinos que pernoctaban aí. O pé do río, penso que sí, está. E que tiraban cara a Galicia, o sea, e para onde tiraban? Pois por Lindoso e entraban pola Madalena. Mira, xa que aí este tema, mira, a Madalena. Había un historiador que se chamaba Pierre Dave, vale, que falaba de como o culto da Madalena se estende a partir do culto xacobeo. Vale, pois curiosamente a fronteira chamase a Madalena. Tu sabes como se chama o primeiro pueblo de Galicia xusto cando pasas o pueblo da Madalena? Compostela. Aí o tes. Eu de feito cheguei a facer algún artículo, porque levo feito moitos artículos e tal, que un día les chamábase de Compostela a Compostela. Despois de Compostela está Santiago de Aceredo. Aceredo, famoso. Pero Santiago, quero dicir, hai que ter moito en conta a toponimia. Bueno, era un pouco para que un pouco porque me atraía tanta. Que pasa? Hoxe resulta unha entrada pouco atractiva. Por que? Porque o embalse cubriu todos eses pueblos. Entón hoxe xa teñen que ir pola nacional que se fixo a raíz da investida dos encoros, non? Bueno, por que as tres entradas? Mira, eu cando fixen este primeiro libro no ano 2010, simplemente deixaba entrever que se había até 4 hospitais de peregrinos no concello de Padrenda e que tiñan que vir moitos peregrinos de Portugal. Vale, entón eu dixen, cales son as vías máis importantes que entran en Galicia dende Portugal? Pois, por suposto, a vía 18, coñecida como Vía Nova, tamén coñecida en Portugal como Lleira, vale, despois estaba a entrada por Melgaso, que, bueno, está aí... o mosteiro de como se chama, de Fiáns, vale, do que eu me servín moito, vale, e tamén hai outros mosteiros dos que tamén, pois, para documentar a parte portuguesa tamén tuven que vaciar e tal. Entre eles o de Paderne, vale, o de Paderne, donde ademais fala nun texto, vale, moi concreto de atender en perfectas condicións a todos os peregrinos que pasan por aí. O mosteiro de Paderne, o mosteiro de Paderne tamén queda en Melgaso, porque
que Melgaso pois era un territorio tal. E despois está a entrada, como che decía, tamén por arriba, por Portela de Home. Vale, que pasa? Eu nesta primeira aproximación que fixen neste libro no ano 2010 falaba de que tiñan que entrar por aí, pero faltábame documentalo. E eu sou unha persona moi rigurosa ca historia. Vale, eu se non teño algo perfectamente delimitado, documentado, podo suxerilo, pero non o vou afirmar. Vale, entón por eso aparecen esas tres entradas. Por qué? Porque esas tres entradas se dirixen cara ao mesmo lugar, que é o Ribeiro. Entón non ten moito sentido facer diferentes camiños cando todos acaban confluindo no Ribeiro. Vale, uns entran por Melgaso e xa entran a Padrenda, outros veñen pola zona da Madalena, vale, na fronteira da Madalena van a Castro Leboreiro e entran por Padrenda, e o terceiro é os que veñen de Terras de Bouro, atravesan tamén por pois eso, por acabo de comentar, por Portugal, por dixeche, despois de Terras de Bouro, sí. por Portela do Home? Sí, e entran tamén unha vez máis en Padrenda e conflúen todos confluían todos xusto na igrexa de Santa María del Hospital del Condado. Iso é o Roncesvalles do Miñoto Ribeiro. Así o definin eu no seu día. Para min, o hospital de Santa María do Hospital do Condado, vale, que queda no concello de Padrenda, para min era o Roncesvalles do Camiño Xacobeo Miñoto Ribeiro, porque aí confluían as tres entradas. Que boa. Sí, sí. Vi unha entrevista túa, e vou ir xa acabando, no 2020 para o Porto Canal, aí cas máscaras, non, en plena pandemia. Tiveches a sensación aí en Cevide, aí xusto no marco número 1 de Portugal, moi perto do condado, non? Do outro lado de Padrenda, tes a sensación de que, falando agora con Xulia, que o proxecto que é máis querido e que eres máis ben recibido, que este tipo de historias quizáis se nos acolle mellor do lado portugués que do lado galego polas rencillas que sempre hai, ou non? Ou son... Bueno, mira, especulacións. Eu non quero quedar ben con uns e quedar ben con os outros. Este proxecto sempre se recibiu moi ben, tanto en Portugal como en Galicia. A única diferencia que vin e que sigo observando é que ás veces sí que vexo un pouco máis animados aos portugueses neste tipo, quero dicir, o toman en serio e en Galicia vamos máis a remolque, sabes? E claro, o tema é que nestas cuestións, neste momento no que están xurdindo, o sea, levantas unha pedra e aparece un camiño de Santiago, non? Quero dicir, se te quedas dormido, poden chegar a deixar de lado este camiño, non porque non este documentado, que de feito eu sei que este proxecto que se levou igual que os outros camiños ao Instituto Padre Sarmiento, que son quenes iban a decidir ou van a decidir que camiños se certifican e quen non, pois ao final documentalmente o noso camiño é o que máis interés despertou no Instituto Padre Sarmiento, no CSIF. Eso seino de boa fe, porque estuve cun historiador que traballou ali no proceso de certificación, me dixo, o voso traballo espectacular, impecable, vale, a nivel documental non hai ningún que se lle asemelle, vale, pero claro, non basta con eso, como decía Xulia, ahora hai que seguir, hai que publicitalo, sabes, si este camiño parte de Braga, pero en Braga, como por Braga pasan un montón de camiños, non se encargan de publicitalo. Por qué? Porque xa pasan peregrinos, pois non se coñece. E equipalo, Castor. E equipalo, sí. Limpalo, sinalizalo, preparalo. Sí, eu non quixen interrumpir a Xulia, pero aquí, por exemplo, en Galicia xa hai 3 proxectos de albergues. Está un albergue de peregrinos que xa se fixo en Arnolla, outro que está proxectado en Cortegada e outro que está proxectado tamén en Ribadavia, que se falaba de convertir a antigua estación de trens, vale, convertila nun museo para as irmáns Touza. Que boa. E por outro lado tamén convertir outra parte, porque grande, nun espacio para recibir os peregrinos que pasan do camiño Xacobeo Miñoto Ribeiro. Entón hai que equipalo, efectivamente, pero como che decía, as cousas van lentas e cada un ten o seu protocolo. En Portugal son moi serios, como nos decía Xulia, hai un protocolo que seguir e unha vez que se certifique o camiño van a empezar, e eu coñezos, esta xente fixo nun ano o que algún municipio de Galicia ainda non fixo, que foi limpar e sinalizar. Hai algún municipio de Galicia que ainda non sinalizou Camiño Miñoto Ribeiro.
Dos 16. Sí, dos 16. Mentras que en Portugal eles fixeron un protocolo no que ademais estuvo presente a secretaria de Estado de Turismo do Porto Norte de Portugal, fíxose presente no acto de protocolo no que estaban presentes os 6 presidentes das cámaras e veu como para obrigar a estas 6 cámaras a sacar adiante este proxecto. E nun ano limparon 172 kilómetros e sinalizaron. Ti podes vir desde Braga ata a entrada en Padrenda e está sempre perfectamente limpo e sinalizado. Aí comezan os problemas. Aí comenzan os problemas porque logo na parte de Galicia, mira, che vou a comentar unha cousa, mira, aquí houve moito interés por este camiño dos andaluces. Hai unha empresa que todavía sigue lanzando o Camiño Miñoto Ribeiro en Málaga. Viñeron 2 excursións seguidas, viñan cada semana autobuses de 50 peregrinos. Pois a última vez tuveron que deixar de seguir traendo, porque chegaban a un municipio que non vou a decir calé e tiñan unha silvareira que non daban pasado. Se lle pegou o toque, bueno, que si las brigadas cando veñan, que si tal e cual, e suspenderon ese tema. Suspenderon o paso de peregrinos. Sin embargo, todos os que o fan quedan alucinados. Non che volvo a repetir por todo o que xa dixo Xulia, por o que eu dixen, por o que está recollido neste proxecto de investigación. E entón, claro, é unha lástima que que o camiño final non vaya a acadar o seu fin, que ao final é unha débeda histórica que se ten cas terras do Ribeiro e unha débeda que se ten co territorio miñoto. Que non vai a calar. Ves o futuro en pesimista? Non o vexo en pesimista. Vexo que ao final acabe o millor deixándose de lado simplemente pois por unha falta de interés. Quero decir, a parte máis, inda que parezca increíble, eu penso que a parte desde fora, ao millor vos o vedes así. Supoño que se eu che digo a ti que tes que investigar un proxecto de 260 kilómetros, igual me dis, complicado, non? E se che digo, e se tes a investigación aí ben perfectamente documentada, ti vas a sacar adiante ese proxecto se eres o alcalde? Ti como vas a decir? Que por suposto que sí. Masticadiño. Pois é o que máis complicado está resultando. Por qué? Porque son 16 municipios, non todos van á mesma velocidade. Sacho dixo Xulia tamén. Algúns vamos moi animados. Xulia seino, porque eu falo moi a miúdo con Adelia, a técnica de ali, a historiadora, non? E me dixo, nos estamos lanzadísimos. Hai algún que vai máis a remolque. E me dirás tú, pero por que vai máis a remolque? Por que non lle gusta o camiño? Non, por exemplo, Braga seguramente vai máis a remolque. Por que? Porque por ali xa lle pasa o camiño central, lle pasa o camiño de Torres. Quer dicir, pa que vamos a lanzarnos? Si toda xa nos está pasando por aquí, non? É como decir, Santiago, está interesado Santiago de Compostela no Miñoto Ribeiro? Que máis lle dá se ali chegan todos os camiños? Entón, eu o medo que teño é que por culpa de algún, como pasou xa con todos estes peregrinos, pois que vaya a haber problemas. Me entendes? Vaya a haber problemas. Pero bueno, che vou a decir unha cousa. Falaba antes Xulia de Cevide. Tú sabes que Cevide, curioso, é o último pueblo de Portugal. Tú sabes cantos kilómetros hai de Braga a Cevide? Pois os 100 e pico, non? 172. Sabes cantos hai de Cevide a Santiago? Menos. 173. Aí están. Por eso eu, que son moi amigo de Mario, que é o que está ali en Cevide, digolle, Cevide, inicio, medio e fin do camiño Xacobeo Miñoto Ribeiro. E gustalle moito esta frase. Claro, pode ser inicio para a parte galega, fin para a parte portuguesa e un punto medio. Perfecto. Falando de problemas, non quero aquí entrar en polémica ningunha, pero, bueno, evidentemente, algún que nos estea escoitando oirá, escoitará, verá por aí rumores, repito, non é a miña intención montar aquí ningunha historia paralela, mas sí que parece que hai outro camiño da xeira dos arrieiros. Comentabas antes a cuestión da xeira, non? Da propia vía romana, que é un camiño que 90-95% é prácticamente cuspidiño ao Miñoto Ribeiro, mas comentabas tamén off the record sin documentar. Sí, a ver, como non vai ser cuspidiño o Miñoto Ribeiro cando a xente que promoveu este camiño o que fixo foi usurpar o proxecto histórico documental do Camiño Miñoto Ribeiro. Como xurde esta polémica? A ver, este tema xurde porque no ano 2016 pois os alcaldes me piden que de alguna maneira lles axude a xestionar, sacar adiante este proxecto, non? Este proxecto de Camiño de Santiago.
Pero, claro, eu lles digo, non hai ningún tipo de problema, pero eu quero que, de alguna maneira, vos me enviedes de cada un dos municipios un técnico. Porque eu quero, no proceso, sobre todo, de chegar ao terreo, o que é o tema do camiño, que me mandedes algún técnico, algún historiador a poder ser, para que filtre o meu proxecto, vale? Pois no ano 2016, como che comentaba aquí fai un ratiño, eu coordinaba un grupo de 12 historiadores daqui de Galicia, non? E de repente nos apareceu nunha destas reunións un grupo de amigos, un grupo de colegas que viñan dun pueblo que se chamaba Codeseda, vale, que a intención de que, e o digo así porque foi así como nos lo plantexaron, queremos que el camino pase por nuestro pueblo. Así de simple. Claro, nos quedamos así un pouco, ¿cómo queremos que el camino pase por nuestro pueblo? Sí, porque hai allí unha vieira, e como hai unha vieira, pues ya está, ya tiene que pasar un camino de Santiago por allí. Claro, eu non sabía nin onde quedaba ese pueblo. E eu, igual co resto dos historiadores, miramos no mapa, miramos a documentación e dixemos, pois mira, o camiño non pasa por o teu pueblo, vale, non pasa por Codeseda, pero sí que pasa polo Concello da Estrada. Ti ves no nome do Concello da Estrada, co cual, si queres colaborar con nós, isto é un grupo aberto, somos todos a traballar. Vale, como oires, seguían insistindo, no, é que nós temos que, o camiño este ten que pasar polo noso pueblo, porque hai unha vieira ali, tal e cual. Entón lle dixemos, volvemos a decir, mira, colabora con nós, e punto, quer decir, vas a traballar igual polo teu municipio. Bueno, pois nin corto nin perezoso se foron a Braga, se xuntaron ali cos despasos jacobeos e lle dixeron, mira, vamos a hablar de un nuevo camino que se llama Lleira Rieiros, que es ni más ni menos que el Miñoto Ribeiro, solo que le cambiemos el nombre. ¿Para qué? Para que pase por nuestro pueblo, así de simple. Por eso coincide en el 95-97% con el Miñoto Ribeiro. Solo no coincide en ese tanto por cien para que se desvíe a su pueblo. Es así. Esta es la historia del camino de la Lleira Rieiros. Es un robo, unha usurpación de un camino de Santiago. O que pasa, Castor, que, bueno, estásme contando tamén de unha aldea do Concello da Estrada a moi poucos kilómetros de Santiago, que dicir, os 240, 220, 230 kilómetros previos, pois prácticamente, que dicir, a polémica vai ser que ao final do trazado, non? Que si pasa ou que si non pasa. Ao principio comentábasme ti que o da Xeira, é dicir, non é moi normal, non? O dos arrieiros sí que o acabamos de entender, estamos falando do viño constantemente na cuestión do Miñoto Ribeiro, co Ulla, co Albariño, coas diferentes variedades, mas a Xeira nunca foi un paso de peregrinos, non? Era unha vía romana. Pois mira, che comento, vamos a ver, no primeiro libro que fixen no 2010 eu falaba que posiblemente a vía 18 pudese haber sido un camiño de Santiago, vale? A primeira persona que tuve a oportunidade de partir sobre esta cuestión foi Antonio Colmenero, un dos maiores epigrafistas, que como todo o mundo sabe, que nos dedicamos a este tema, pois das vías romanas, vale? Naquil momento eu lle plantexei o tema e me dixo que non, que nunca había sido un camiño de peregrinos. Vale. Eu tiña que saber, quero decir, eu sou unha persona moi estrita, moi rigorosa ca historia. O que non vou a facer é si a Lleira é moi bonita, porque de feito é un camiño precioso, vale? E de feito hoxe ten moito tirón porque pasa polo Parque do Xerés, que é unha maravilla. E claro, os peregrinos realmente tampouco se preocupan moito de averiguar a historia do camiño. E les ven que mañán sale o camiño de non sei que e os peregrinos se van a apuntar a ese novo camiño, vale? Entón, que pasa? Eu apuntaba que podía ser un camiño. Entón, que vou ás fontes, non? O primeira persona que falo é Antonio Colmenero, me di, nunca foi un camiño de peregrinos. Vale. Logo, como che dixen, cando me poño en contacto cos historiadores de Portugal, sobre todo Armandino da Cuña. Armandino da Cuña é unha persona moi seria, moi rigurosa, é o que leva toda a cuestión de cultura e patrimonio no municipio de Braga, vale? E como todo o mundo sabe, pois a Lleira romana parte de Braga. Foi o primeiro en decirme que a Lleira nunca foi un camiño de Santiago, vale? Logo, a nivel documental, vexo que todos os mapas que tamén aparecen aquí neste libro que eu aporto sobre o camiño Xacobeo Miñoto Ribeiro, son mapas do século XVIII, inicios do século XVIII, mapas militares ingleses, vale? Non aparece nin reflexada a Lleira. No século XVI, a comenzos do século XVI, o rei Manuel I leva a cabo un proceso de reorganización vial do norte de Portugal. A Lleira xa non aparece. É dicir, no ano 1500 a Lleira non aparece. Entón, claro,
como repito, se eu teño algún... Despois tamén, se tú te vas a facer a xeira, vas a ver que non hai ningún tipo de vestixio documental, non hai ningún vestixio toponímico. Che falaba fai un momentiño que me chamaba moito a atención a entrada por a Madalena. Simplemente por a cuestión toponímica, Compostela, Santiago de Aceredo, o Hospital de Entrimo, Santiago de Bouzadrago, quer dicir, hai como unha constancia que de alguma maneira che están dicindo, oye, se non o vese, por que non queres? Se tú te mes a través da Lleira, vas a ver que hai moito monte, pero non hai ningunha capela, non hai nada dedicado a Santiago, non hai ningunha referencia, vale? Se logo aparte os historiadores de Portugal che din, é que non hai constancia histórica de paso de peregrinos. Entón ti, cando fas o teu apartado documental, dis, non é un camiño de peregrinos. Entón, decir que a Xeira é un camiño de peregrinos, para min, é un atentado contra a documentación histórica. E non porque o diga eu. A min encantaríame decir que sí. E, de feito, se fora así, pois poríao tamén como unha vía de entrada do camiño Miñoto Ribeiro. Vale. Entón, que pasa? Pois que para min non ten ningún tipo de polémica. A única polémica que hai, xa che digo, esa parte da Lleira eu ya deixo aos portugueses. Eles terán que se encargar de alguna maneira demostrar si é ou non foi camiño de Santiago. Pero o que sí está claro é que logo, cando tú entras en Galicia, o que fan eles é, de alguna maneira, apropiarse do meu proxecto, porque si a hemeroteca está aí. Hasta que eu falei e resucitei o camiño polo Ribeiro, ninguén falaba dese camiño polo Ribeiro. Hasta que eu falei do camiño que vai pois por Forcarei, o camiño que pasa pola estrada, ninguén falaba dun camiño de Santiago por aí. Esta xente chega aí e di, pois mira, como quiero que vaya a mi pueblo, porque me gusta mucho mi pueblo, é que nin siquiera son historiadores. Pois, sin corto nin perezoso, e din, pois xa está, non vamos a facer un traballo de investigación nova. Collemos o traballo que fixo Castro durante 20 e pico anos e lle cambiamos o nombre, vale? Lle cambiamos o nombre e, ademais, fíxate, nalgo sí que foron inteligentes. Buscaron a mellor axencia de viaxes que hai en Braga, que é Pasos Jacobeos. Os Pasos Jacobeos non son historiadores, tamén son un grupo de amigos peregrinos. Chegaron allí, contaron ya milonga, tragaron e empezaron a lanzar peregrinos por aí. Os peregrinos hoxe fan o camiño portugués que se coñece como Xeira, e canto entran en Galicia, o primeiro letreiro que topan en Concello Pandrenda é benvindos ao camiño Xacobeo Miñoto Ribeiro, e van vendo todo o camiño Xacobeo Miñoto Ribeiro. Esa é a cuestión. Entón, claro, dito así claramente, é unha usurpación do camiño Xacobeo Miñoto Ribeiro. Así, un roubo, para que nos entendamos. Pois a ver como isto afecta tamén o desenvolvemento do camiño. Pois afectou. Se afectou de narices, non? Se afectou porque se hoxe non fora, pois por todo o que embarrou esta xente, hoxe o camiño Miñoto Ribeiro, podo decirlo así públicamente, xa estaría certificado. Pero cando se mete esta xente, empezan a embarrar, inda que sexa sin documentación e sin nada, pois, efectivamente, o Instituto Padre Sarmiento di, bueno, nos temos que corroborar, temos que ver que é o que hai, non? E o que non hai, eu seino, non teñen documentación, porque a documentación que teñen é a miña. E a documentación que teñen é a miña, non teñen outra. E, de feito, che digo máis, a eles a cuestión histórica se la trae al pairo, vale? E poño como exemplo o simple Concello de Padrenda. A entrada ao Concello de Padrenda está perfectamente documentada no libro, vale? Por onde entraba e por que razón se entraba. Che falaba de Santa María do Hospital do Condado, vale? Estes da Lleira, estes arrieiros, xa non meten nin o camiño por o Hospital do Condado. Por que? Porque eles o que queren é ir facendo o seu propio vieiro. Entón, sin corto nin perezoso, o meten por un cortafuegos no Concello de Padrenda. O Concello de Padrenda, ese camiño que eles queren ir separando do Miñoto, métenlo por un cortafuegos. O alcalde de Padrenda, que aproveito tamén para saludar a Manolo, se me está escoitando, está enfadadísimo, porque di, pero como me meten un camiño por un cortafuegos? E sando cortafuegos, e sabes por onde se meten despois? Por unha pista forestal, estas típicas pistas que fan os peóns forestais para poder chegar con motobombas. A cuestión histórica se la trae al pairo, non le importa nada. Non pasan por os lugares históricos, non pasan por ningún lugar histórico. Rodrigo de Arnolla está tamén moi enfadado. Por qué? Porque non yo mete por os pueblos, mete yo por onde hoxe o balneario, que na Idade Media, fai 200 anos non existía, coño. Balneario ten 50. Claro, e Rodrigo está enfadadísimo. Por certo, Rodrigo, aproveito tamén, se me estás escoitando, un saúdo. E así con todos os demais municipios. Que pasa? Que a estes tíos lle dá igual.
Ya está, igual eles o que queren é que vayan a Codeseda. Ao seu labor, a súa función é esa. E aproveito, pois, para, de alguna maneira, pois, que todo o mundo coñeza a verdade, vale? Quédame un par de cuestións, Castor, a verdade que estamos disfrutando moitísimo con este programa. Que che iba a dicir? Como son as referencias, antes comentabas, non? Das referencias que che chegan, é dicir, ese calor da xente que realiza o camiño. Non sei se tes algunha anécdota en particular, xente que che escribiu, que che preguntou, que che comentou. Pois mira, a última que me chegou a alma foi a de Manuel Alves, un portugués que ten feito, penso que todos os camiños que hai en Portugal e en España. E outro día, pois eu, bueno, como estou neste tema do Camiño de Santiago e tal, pois de alguna maneira estou ligado a todos eses a todos eses links que hai, páxinas onde escriben os peregrinos e tal, non? E escribía este Manuel, como din elas, non? Decía: un camiño que me impactou e que me marcou para sempre foi o Miñoto Ribeiro, polas súas veredas, polos seus camiños empedrados, polo seu patrimonio, por todo o que recollíamos aquí. E isto foi fai unha semana. O escribiu así, quero dicir, un home que está farto de facer camiños e fai xusto un alegato en favor do Miñoto Ribeiro. Eso é o que máis gosto, non? Eu tampouco estou moi ao día do tema dos peregrinos, non? Porque eu, como ti ben decías, eu son veciño de Celanova, vivo en Celanova e non vexo pasar os peregrinos, non? Que pasan polo Miñoto. Pero sí que, ás veces, pois, xa che digo, pois, post Instagram, post tal, e xa aparecen aí, pois, eso, post de peregrinos que che chegan á alma, non? Habería, agora que comentas de Celanova e a min que tamén me toca, habería que de alguma maneira difundir, que eso sería outra temática, os camiños de San Rosendo e unilos co Miñoto Ribeiro, ou eso xa sería a poción máxima? Bueno, aquí neste libro, mira, para empezar, eu son o presidente da cofradía de San Rosendo. Esta xente, os meus veciños de Celanova, levan moitos anos tratando de lograr un camiño de Santiago tamén, que atravesando as terras de Celanova, pois vaya cara a Santiago. Eu, como xa quedou bendito, xa quedou bastante ben reflectido aquí, eu non, quero decir, a súa parte documental, ata onde eu sei, non existe. Ti tes que pensar que Celanova era un señorío, era unha xurisdicción eclesiástica. Ali había un mosteiro que estaba totalmente rodeado de murallas. Non, quero decir, non ten unha referencia xacobeas. A xente viña moito de Portugal, pero a dar culto a San Rosendo. San Rosendo foi un santo portugués. De feito, naceu en San Miguel do Couto. Vale, e había tanto peregrinaxe dende Portugal a San Rosendo na Idade Media que incluso tuveron que retirar o sartego de San Rosendo porque a xente chegaba ali e raspaba do seu sepulcro. Se chegou un momento que tuveron que retirar. Pero non é un paso de peregrinos. Sí que é certo que pasaron peregrinos, pero eu aí disinto de cal era o seu fin, o sea, cal era o percorrido, vale? Aquí, estes de Celanova, o que fan é ligalo á Vía da Prata, van cara a Ourense. Non, eu teño documentación, e o digo así un pouco ca boca pequena, non quero facer ningún tipo de polémica, sobre todo porque eu son veciño de Celanova e, vale, pero a xente de Celanova tiraba cara a Vilanova e de Vilanova tiraba cara a Pontefechas. Non, cara a Pontefechas non, cara a Pontefreixo, perdón, que estaba confundido, cara a Pontefreixo, que sempre hai ese enigma, pero como había unha ponte romana aí? Pois é que realmente a zona do Ribeiro estaba moi ligada á zona de Celanova. Celanova tiña moitos intereses económicos no Ribeiro. Todas as pesqueiras, era o mosteiro de Celanova quen realmente pois controlaba as pesqueiras do Miño. Tiña o coto da vestiaria, que como ben sabes, vestiaria ven de vestido. Toda a vestimenta que se facía para os monches se facía no coto da vestiaria, que queda, pois, se mal non recordo, na Arnolla. Vale? Que máis? Tiña, de alguna maneira, tamén o tema do viño. Quero dicir, o mosteiro de Celanova, os monxes de Celanova tamén tiñan intereses no viño. Que pasa? A nos, ou polo visto, se tira máis cara a Ourense. Non sei cal é a razón, pero realmente acababa tirando cara Castrelo de Miño. Vale? De feito, cando ti pasas Pontefreixo, o primeiro pueblo está dedicado tamén a un Santiago. Non recordo ahora o seu nombre, pero o primeiro pueblo que hai xusto
cando pasas Ponte Freixo, a súa advocación é a Santiago, vale? E os peregrinos que iban cara a Santiago e que se metían cara a Celanova, porque sí que é certo que moitos peregrinos podían, aproveitando que van para Santiago, dar culto a San Rosendo. Non ían cara a Ourense, ían cara a Castrelo de Miño. E en Castrelo de Miño pasa o Miñoto Ribeiro. Pero bueno, queda aí. Quero decir, para posteriores investigacións e tal, eu confío, non? Eu si son optimista e creo que antes ou despois se vai a saldar esta débeda histórica que se ten co Ribeiro e cas terras miñotas, e despois haberá tempo para analizar esa outra posible historia, pero sempre, xa che digo, sendo rigurosos ca documentación, non apostando por simpatía, porque igual que fixeron estes de Codeseda, eu podía ser tamén un gran defensor de Celanova e dicir, no, eu tamén quero, sabes, o meu camiño por Celanova, que pase pola Praza Maior a poder ser, e se é diante da miña casa ainda millor, e que pare nos bares. Exacto, vale, pero non, sinto, pero son moi riguroso ca historia e espero morrer así, sendo riguroso, non deixarme legar por outro tipo de intereses. Unha cousa, e agora sí que acabo, Castor, temos aquí aberta a páxina web oficial, non sei se tes aquí moita mão no tema, pon Camino Minoto Ribeiro, non sería máis fácil, ou esta é unha páxina alternativa? Digo porque... No. Co NH tamén, bueno, pois un pouquiño, non sei se despois se lle das a opción do idioma, pero a páxina oficial é Camino Minoto Ribeiro. Mira, eso seguramente por cuestións técnicas, sabes? Porque tú sabes que o ñ, a grafía ñ, en moitos lugares, sobre todo... Non podes, pero ponlle H, xa que é un camiño que ven de Portugal... No, pero ti tes ali a sección de idiomas, e aí telos en diferentes idiomas. Pero a páxina web vai quedar igual. Vai quedar Minoto Ribeiro. Aí non me botes a min a bronca. No. Eso é... No, por eso estou dicindo que a parte técnica do... No. Eso é a parte técnica. Sí, pois a verdad que nunca me había percatado desa cuestión. O que sí está claro é que calquer buscador tipo Camiño Miñoto Ribeiro e se aparece a páxina oficial. No, era unha anécdota. Simplemente quería che comentar que en relación ca dureza, que lín por aí que é un camiño posiblemente máis difícil que o Primitivo, que o Primitivo ten este que sai de Oviedo e acaba xuntándose co francés, penso, cara por Melide. É un camiño que ten moita fama porque cruza os Ancares, bueno, polo interior de Asturias, un camiño moi duro. Este vexo que ten etapas de 13, 15, 16 kilómetros, é un camiño tamén, hai que ter unha condición física, xa sei que eres historiador e que non estás nestas especulacións, mas non sei que che parece, é dicir, un camiño moi duro. Bueno, a ver, todos os camiños teñen a súa parte complicada desde o punto de vista, pois digamos, pois do terreo, non? Hai que pensar que o camiño francés ten que subir o Cebreiro. Do resto non sei moito, vale, pero sí que sei que ten que subir o Cebreiro. Eu supoño que a parte máis dura deste camiño noso, do camiño Xacobeo Miñoto Ribeiro, é a subida por dende Banga, Cabanelas, porque hai que subir todo, sabes, cara a provincia de Pontevedra, é un ascenso duro, pero é o ascenso que os antigos peregrinos facían. Vale, e o ascenso que os antigos peregrinos facían e os arrieiros facían. Que, por certo, vou aproveitar para comentar unha cousa. Mira, que sepas que eu non sei un momento, cando bauticei este camiño así, como Camiño Miñoto Ribeiro, eu hubo un momento que estuve a punto de poñerlle Camiño Miñoto Ribeiro a Rieiro. E sabes por que non lle puxen a Rieiro? Por dúas razóns. En primeiro lugar, porque se facía un nombre grandísimo. Eu penso que Miñoto Ribeiro ten no que levar sempre, porque ten as terras miñotas e o Ribeiro. Que pasa? Cantos camiños arrieiros coñeces ti en España? Bastante. Moitísimos. Non ten moito sentido chamarlle un camiño arrieiro cando hai camiños arrieiros en todos os lados. Vale? É como chamarlle, tú imagínate que hoxe crean unha nova autopista e lle poñen de nombre autopista. Dirás, no, autopistas hai un montón. Habrá que lle poñerlle a 6, a 1, a 7, a 9, a lo que sea, non? Vale, entón, poñerlle chamarlle a un camiño arrieiro significa facer un alegato a todos aqueles que teñen un camiño arrieiro que os hai en todos os lados, e non só na Galicia, vale? Sino tamén en todos os lugares de España. Arrieros, ¿no? Arrieros somos, sino, é dicir, hai camiños arrieiros en todos os lados. Sí, vale, entón non ten moito sentido chamarlle un camiño arrieiro porque camiños, concho, incluso aquí na comarca Terra de Celanova hai camiños arrieiros tamén. Entón algún pode decir, entón o Camiño Miñoto Ribeiro tamén pasa por aí, porque aquí tamén temos un camiño de arrieiros. Quer decir, non ten moito sentido chamarlle a unha autopista, habrá que lle poñer un nombre. E este camiño, pois chamase Miñoto Ribeiro en referencia, pois como ben dixen,
a eses dous espazos perfectamente delimitados e unidos noutra época que hai que recuperar. Era a primeira ou a segunda pregunta, acaba sendo a 19ª, mas tamén entra, moi interesante o que nos comentas. De cara ao futuro, e xa como despedida, pensas que se este camiño despega, que esperemos que sí, pode ser unha oportunidade tamén para zonas certamente do interior, despoboadas, embellecidas, zonas certamente esquecidas, mesmo do interior de Pontevedra. Xa non me vou a Ourense ou a certas zonas de montaña do Miño portugués, non? Da Peneda, é dicir, é un camiño que pode vertebrar unha zona de especial interese tamén. Sí. Que pasa? Que ti tes que entender que eu sempre quero deixar moi claro que eu non teño ningún tipo de interés turístico, nin nin de turigrino, vale? Que pasa? Que sí que é certo que todas estas terras que hoxe polas que transita o Camiño Xacobeo Miño Torribeiro, en moitos casos son espacios abandonados, que pode supor un incentivo brutal para todos estes lugares, porque os peregrinos, inda que é certo que van ás veces baixo mínimos, non? Si poden parar nun supermercado ou comprar algo, pero sí que lle dan vida. Ao mesmo tempo, un montón de pueblos que están abandonados por as razóns que che comentaba antes, non? No momento que aparece o automóvil, pois as bellas veredas son abandonadas. Non, eu encargueime e fun concello a concello dicíndolle aos alcaldes o camiño que tiñan que recuperar, non? Porque me decían que deste polo había unha vereda, e o alcalde automáticamente limpaba ese camiño. Entón sí que pode ser un recurso, unha fonte de recurso. Que pasa? Eu vouche dicir a verdade, eu teño moita esperanza, sobre todo despois de escoitar a Xulia. Por qué? Porque no momento que Portugal o certifique, xa está. Quero dicir, no momento que Portugal certifica un camiño de Santiago, que vai ser moito máis fácil que na Galicia, vale? Porque en Portugal non se presentaron 40 millóns de camiños como aquí en Galicia, vale? Pois ali, no momento que se certifique, xa vai aparecer publicitado en todos os lados. E entón eso vai chamar aos peregrinos de todos os lugares do mundo. E entón, no momento que empecen a chegar de Portugal, unha cousa leva a outra. E, por suposto, eu espero que os alcaldes sepan aproveitar ese recurso. Pero, como che digo, a miña labor en todo isto non é unha labor de desenrolo económico, turístico. Eu fíxeno simplemente como unha resurrección dun camiño. Quero que quede aquí constancia, e a máis a hemeroteca está aí, hasta que eu falei dun camiño polas terras miñotas e polo Ribeiro, non se falou de ningún camiño de Santiago. Entón, gustaríame que se resucitara e que de alguna maneira, pois que logo os alcaldes aproveiten o recurso, por suposto, pero xa che digo que eu non estou nesto para que acabe de alguna maneira pois compensando económicamente os diferentes municipios polos que pasa. Se o fai, pois bendito sea Dios, non? Pois aquí a túa reivindicación, a túa experiencia, o teu traballo, a túa dedicación, penso que nos quedou bastante claro. Agradecerche o teu tempo, agradecerche a túa presenza aquí, que sempre é moito máis enriquecedor facer este tipo de programas en persoa. Mais nada, até a próxima, a seguir traballando en pos de máis e mellores investigacións. Non sei se tes por aí algún traballiño pendente. Bueno, eu sigo colaborando, sobre todo en Portugal. De feito, agora mesmo vai a salir publicado un traballo no que participamos diferentes historiadores sobre a Orden de Malta en Portugal. E me pediron a miña colaboración, vale? É un libro que creo que vai a sair para outubro. A miña colaboración xa está feita. E bueno, precisamente, como comentei aquí no seu momento, a presencia da Orden de Malta no Camiño Xacobeo Miño Torribeiro en Galicia, e ao mesmo tempo tamén está moi presente no Camiño Xacobeo Miño Torribeiro en Portugal. Entón, pois o que fixeron foi pois en contacto comigo, fixen unha aportación que aí quedará tamén para a historia. Sigo indo como che comentaba antes de empezar a entrevista, estuve en fai 15 días na Universidade de Guimarães, que me invitaron a facer unha palestra, como din eles, dos camiños de Santiago. Neste caso querían saber tamén sobre o Camiño Xacobeo Miño Torribeiro e sobre todo, pois eso, pequenas colaboracións desde o punto de vista histórico, pois cos irmáns miñotos, non? Que, por suposto, antes de despedirme, se me das permiso, gustaría pois saludar a todos os irmáns miñotos, que sempre é un placer pois estar ao seu lado cada vez que me chaman. E bueno, e a ver, se desta maneira con este proxecto, que tamén aproveito para saludar a Xavier, que me deu a oportunidade de estar hoxe aquí, pois a ver se entre todos conseguimos volver a unificar o que noutra época xa era unha sola unidade territorial.
Sí, señor, nesa estamos, o Galiportus, o Cravos e Rosas aí de Xavier Paz, e tantísimos nexos de unión a un e outro lado da raya. Obrigadísimo, graciñas, Castoia atacando queiras. Gracias a ti. Pois ata aquí o tempo de entrevista, fóixenos un pouquiño, eu penso que mereceu a pena, foi super enriquecedor, tiñamos moitas ganas de falar dos camiños de Santiago, e penso que o máis interesante é este camiño Miñoto Ribeiro, digo, da perspectiva galaico-portuguesa. Como dicimos, agradecervos o voso tempo, a vosa escoita, xa sabedes que estamos aí nas redes, estamos nas plataformas para que nos escoitedes cando queirades, seguídenos, apoiádenos. Unha aperta moi grande. Hoxe marchamos cun temiña, un temazo de The Rapans. Fai tempo. Chao, chao, obrigado.